Bos días a todos e a todas. Por si acaso me perdera, traio escrito no móvil o que vou a falar hoxe, isto que se converteu nunha auténtica arma de destrución masiva, porque ao final hai quen quere que a posibilidad de comunicar estea solamente nas súas mans. Entón, está moi ben que existan os móviles, que exista internet, que existan as redes sociales, e que as usemos, non si, para fabricar luz, e non para fabricar mentiras nin bulos, que é o que fan moitos medios de comunicación tradicionales. A última vez que falei nun acto público multitudinario como este foi, non fai moito, na Plaza do Obradoiro, en Santiago de Compostela, na manifestación en defensa do noso mar. Estou seguro que moitos de vos estabades aí, xunto cos mariñeiros, cas mariscadoras, con patróns maiores, con presidentes das agrupacións de mariscadoras, con xente do colectivo ecoloxista Jallejo, que tanto defende a pesca e que tanto defende a nosa terra, o noso mar, os nosos ríos, os nosos montes. E aí, hubo a quen lle molestou que no meu caso particular, en outros, como tamén ocorreu ante nunha manifestación que hubo en Cangas en contra dos eólicos da depredación eólica mariña, hai a quen lle molesta que a xente do mar teñamos xenio. E incluso hai a quen lle molestou as posturas que tuvemos algúns de nós en determinados momentos da nosa historia reciente. E decían que as nosas opinións eran por conseguir 4 votos. Pois non, non era por conseguir 4 votos, era polo noso mar. Porque cando están dañando o noso mar, a nosa terra, temos que sacar o arnaxe de dentro, o arnaxe mariñeiro, sí, o que nos sale da alma porque nos curte o vento, levantar pesos, o sol, as marejadas do océano, sacar ese arnaxe para defender a nosa terra, para defender de que non se maltrate, de que non se dañe, porque é a maneira de proteger tamén a nosa xente, aos nosos sectores productivos e a toda Galicia. Nesa mesma época, a conselleira de Medio Ambiente, Ánxeles Vázquez, decía, pídolle a todos os gallegos, e pido sobre todo a xente de política, a xente da oposición, a xente do mar, que non coide da conselleira, que non coide da Xunta. Díxolle que coide de Galicia, que coide da imagen de Galicia. Bueno, pois a imagen de Galicia, e Galicia non se coida habendo toda a cantidad de vertidos que aínda hai hoxe nas nosas rías. A imagen de Galicia, e Galicia non se coida vertendo todo o que ten previsto verter Altri ao río Ulla, perjudicando gravemente a ría de Arousa. As nosas rías, Galicia, a xente de Galicia non se coida non defendéndoa da minería contaminante de Sanfins, do Touro, de Opino. Non se protege o noso mar, non se protege aos mariñeiros vendendo o peixe de Galicia mal, vendendo o rejalado e importando de terceiros países, porque aquí acabamos con todo por unha multitud de causas, e comprando de outros países onde os requisitos medioambientales, laborales, fiscais, son inferiores aos que temos na nosa terra. Hai que coidar do mar en Galicia, pero hai que coidar en todo o mundo. E moitas das decisións que se toman neste sentido para podermos ter unha Galicia mellor e un mundo mellor, tómanse en Europa, tómanse en Bruxelas. E é por ese motivo que eu, aínda que son moi feliz traballando no mar, facendo divulgación a través das redes sociales, que o vou a seguir facendo, tamén ao mesmo tempo me quixen sumar a esta candidatura do BNG encabezada pola increíble Ana Miranda, pola voz de Galicia en Europa. Quixenme unir porque eu, que a miña labor e co que eu son, que como sabedes non é a través das palabras que eu mostro as cousas, sino que é a través do exemplo, vou a estar sempre detrás do lado de Galicia, dos gallegos, da xente do mar, da sostibilidade, do cuidado do medio ambiente, da defensa da nosa terra, con todo o corazón, con todo o sentimento, sempre do lado da boa xente do BNG. Gracias.